Bueno, moitísima atención, porque tiña un xerador de combustión funcionando no interior do seu taller en Narón. O resultado, 2 traballadores dese taller directamente quedaron desplomados, perderon o coñecemento e un terceiro tamén se viu afectado por eses gases tóxicos acumulados dentro do taller, pero por fortuna puido sair fora e pedir axuda, menos mal, Aquí estades vendo os bombeiros analizando, investigando exactamente que foi o que pasou e poideron comprobar que había máis do dobre de gases de monóxido de carbono dos permitidos, A policía detivo o dono dese taller de Narón, pero atención, por un delito anterior, por apropiación indebida, porque viron que constaba unha busca e captura. Xa está en liberdade ata que iso sí o xulgado reciba o atestado policial para ver se toman medidas. Pois estaba no meu salón de casa e escoitei o silbato dun policía. Asomei á ventá e vin 3 coches de bombeiros, 2 de policía, un despegue de medios importante, vin que estaban traballando pois no taller. Me chegou un cheiro así sospeitoso, pero non pensei que fora unha fuga de gas que resultou ser ao final. David Sarxento, dos bombeiros de Narón, o sábado tivestes que facer unha intervención por inhalación de monóxido de carbono. Que vos atopastes nese taller? Nos, cando entramos con detectores de multigas, en este caso, como este de aquí, sí, que nos mide valores de monóxido, e xa ao entrar os valores xa se dispararon, xa estaba fora de rango do medidor de gas. Fora de rango xa? Fora de gas, sí, nos daba máis de 500 partes por millón. O normal é 20 partes por millón. E ao parecer, pois, as causas foron por un xerador de gasóleo que estaba no interior, estaba funcionando, traballando con el. Estuveron, pois, moito tempo con el encendido, con as porzas pechadas, pois o que fixo que pois, os valores de monóxido en ese espacio de tempo que foi longo, pois que creceran bastante. Que é fundamental para a nosa seguridade cando manexamos un xerador? O fundamental é tenerlo en un local ventilado. O grupo ten que estar sempre instalado no exterior nunha instalación provisional. Inda así, o local ten que estar ventilado e tens que ter algún medio de detección de CO2. 2 das persoas caen desplomadas no chan ou agacharse? Sí, cando falamos coa terceira persoa que estaba consciente de fora e pudimos falar con el, nos dixo que el, como puido, arrastrou os seus compañeiros ata a porta do garaxe, abriu unha pouquiño porque non podía, físicamente non tiña forzas para abrila, e pediu socorro no exterior para que a xente particulares que pasaran nese momento pola calle que lles axudara a retiralo. Tiveron que desaloxar o edificio? Sí, cando estaban os veciños fora, pero por medir para mirar se estaba ben, nada. Ás 5 eu xa entrei, cando cheguei, entrei. Funcionaba de maneira normal ou...? Bueno, medio irregular, me parece. Non estaba sempre aberto, eu non sei. Ou se estaban traballando, estaban coa porta cerrada. Abre, pues, un día así, pola tarde, outro día no, 5 sí, 5 no, estaba así xa. Estaban buscando capturas supuestamente porque tenía denuncias de clientes, yo imagino que iría acumulando denuncias hasta que le salió el juicio o no se presentó, no sé qué pasó ahí. Él creo que se separó y entró un poco hacia abaixo,